Amosándonos a diferencia que existe entre un partido que goberna para o povo e un partido que goberna grazas ao povo, pero para eles, como é o Partido Popular. Nun exercicio de generosidade, hoxe está con nos aquí Pepe Borrell. Pepe Borrell, que é o referente do Partido Socialista, o referente por excelencia por a súa trayectoria, por a súa trayectoria política, personal e intelectual. Poderíamos decir, sin temor a enganarnos, que sería como, hai que decirlo Pepe, como un renacentista da cultura traído á política. Unha persoa que está ao frente das responsabilidades do goberno, pero tendo toda unha trayectoria académica impresionante. Impresionante porque, ademais de ser enxeñeiro, ademais de ser unha persoa especializada na toma de decisións, con un máster en Palo Alto, máster de verdade, máster de verdade. E non só ter varios, poderíamos decir que enviou toda a súa trayectoria política para sacar a España do atraso. E fixo da seguinte maneira, cando chegou ao goberno, a través da Secretaría de, naquele caso, de Presupostos, despois de Facenda, había problemas para comunicarse hasta por teléfono entre Madrid e Barcelona. Problemas para comunicarse por teléfono. Había problemas de infraestructuras. Había problemas para comunicarse por as propias estradas. Despois chegou a ser ministro de Obras Públicas, e como ministro de Obras Públicas fixo a transformación máis grande que recorda este país. Él mismo decía que era a envidia en Europa por o número de cintas que cortaba cada día que inauguraba un novo tramo. Pepe Borrell tiveu desde a humildade, chegou co seu intelecto, co seu traballo, co seu esforzo, co súa vocación, a donde se pode chegar ao máximo. E non chegou a presidencia do goberno porque ele mesmo naquele momento non quixo facer. Temos unha persona brillante, unha persona comprometida, unha persoa que chega a cada pobo e nos dá ilusión. Hoxe chega a Ourense, con el por a rúa, experimentamos un cambio, un modo de ver as cousas distinto, un ánimo que nos debe trasladar a todos. Nunha provincia esquecida, nunha provincia que necesita do cambio, nunha provincia que estamos no atraso máis absoluto. Comunicámonos por teléfono, sí, pero gracias a que él, antes de deixar as súas responsabilidades, universalizou a telefonía. E non só eso, fixo un cambio absoluto no partido a todos os niveis e chegou, ademais, a máxima responsabilidade, que non é só un ministerio, no que non é só ter, neste caso, a primeira, neste caso, no primeiro ministerio onde temos nada máis e nada menos que o medio ambiente mesturado coas obras públicas, algo tan importante como para conxugarlo en un dividido, senón que ademais chegou ao cumio en Europa presidindo o Parlamento, nada máis e nada menos. É un exemplo, pero é un exemplo que nos queda moi longe a todos. Debemos servir de guía porque temos que mudar esta provincia. Nesta provincia onde hai alcaldes, candidatos que levan loitando durante moito tempo e que saben o que enfrontarse a esta provincia e este atraso atávico. Nunha provincia que esmorece e que desaparece. Fai pouco unha candidata me comentou, isto é verídico, e que dixeron, sal dese partido, como se fóramos nos anos 70. Outro candidato de outra lista, e este verídico tamén aparecelle por primeira vez na súa historia, e leva 8 anos dun negocio, unha inspección de sanidade. Unha inspección de sanidade de 2 horas. Isto hai que decirlo. Vivimos todavía nun réxime clientelar que sigue querendo ter a xente sometida. Moitas das candidaturas que ahora mesmo en algúns concellos da provincia están constituídas por traballadores da Deputación Provincial, que siguen indo nas candidaturas so pena de ter represalias nos seus postos de traballo. Quen escoita isto dice, é mentira, pero saben no Castrelo de Miño, por exemplo. Sabémolo no Concello de Amoeiro, por exemplo, e sabémolo noutros sitios, nomes e apelidos de persoas que van forzadas nas listas. Nas listas do Partido Socialista nadie vai forzado, porque nadie espera tampouco a ter nada a cambio, nadie. Canto traballo nos queda por facer? Viña con Pepe Borrell por a rúa e dicía, madre de Deus, como está isto?
Como está isto? Que horror de urbanismo, que horror de rúas, que lástima, que pena, tanto traballo temos que facer, tanto. Pero temos sobre todo ilusión. Vamos a recuperar a ilusión para que esta cidade non teña só queixas, para que teña por fin esperanza. Imos abrir a cidade, unha cidade que está de costas aos concellos, que alguén ven de outros concellos e chega a Ourense como se fora outro mundo. Non che fan caso. Os veciños acuden ao concello e dicen, non só falamos por resolución judicial. E falo dunha asociación, neste caso, que se iba a queixar porque había problemas co ruido no casco vello. Resposta do concelleiro. Non só por resolución judicial, de falar con vostede nada. Vaya ao goberno provincial, vaya ao goberno da cidade, vaya ao goberno. Imos de dar un cambio e un novo pulo a esta cidade. Esta cidade vai empezar a mirar os concellos que están ao seu redor. Imos de dar identidade na cidade. Unha cidade que di que é termal e non é termal en nada. Unha cidade que é fluvial e estamos de costas ao río. Unha cidade que é unha cidade con patrimonio histórico-artístico que ninguén coñece. Unha cidade, ademais, que ten as posibilidades de que a cultura, esa Atenas galega, se convirte en realidade se declaramos neste caso como unha cidade creativa da UNESCO. Cidade creativa da UNESCO que non vale só da historia do pasado, que non vale só da xeración nós que se cumpre o ano que ven o centenario da publicación do primeiro número da revista, senón que ademais para iso necesita da participación. Necesita da participación de todos os que formamos parte do eido cultural nesta cidade. Só con todos os partidos políticos, de aquí somos generosos, porque o Partido Socialista é generoso, como creo en todo, só como participación de todos os intelectuais, de todas as forzas que teñen que ver co eido da cultura, poderemos ser patrimonio cultural da UNESCO. E con iso, con ese patrimonio cultural da UNESCO, conseguir que a cultura lle dé a esta cidade o que non ten, que é protagonismo. Non nos coñecen, e van nos coñecer. Van nos coñecer por primeira vez, van a saber onde está Ourense, van a facer gracias ao Partido Socialista. Poderíamos estar desgranando o programa do Partido Socialista, poderíamos falar do transporte metropolitano, poderíamos decir que esta cidade se vai abrir e crear unha zona de máis de 340.000 habitantes. É posible? Claro que sí. Non temos o límite dos 105.505 habitantes que temos agora mesmo, non? Temos o límite que vai aos concellos que van no primeiro cinturón alrededor da cidade. Temos despois Monforte. Temos toda a zona que podemos chegar ao norte de Portugal. O noso espazo non é este tan pequeno. Temos que abrirnos ao mundo. Pero para iso temos que ter unha cidade na que estemos orgullosos dela. Que podamos amosalo, que podamos decir vamos a ver unha cidade que ten rigor urbanístico. E rigor urbanístico significa, e iso dixo moi ben Pepe Borrell en algún momento, o espazo urbano non é para facer mercado, é para facer política urbana e política social. Por lo tanto, que ninguén espere que o Pexón sexa unha oportunidade de negocio, xa decimos. Imos ser vigilantes, imos ser resolutivos, imos conseguir que o Pexón salga para adiante, pero non para negocio de ninguén, que quede moi claro. E finalmente, porque non quero estenderme máis, porque para unha vez que temos aquí a Pepe Borrell, aparte de Gonzalo Caballero, obviamente, primeiro falará Gonzalo, pero o meu papel é secundario nesto, ainda que sexa un momento para toparnos todos aquí. Quero só decir unha palabra moi importante para o socialismo, que aparte do compromiso é a valentía. Pepe Borrell é unha persona valente, que di o que pensa, lle guste ou non lle gusta aos demais. Iso non quere decir que non teña habilidades sociais, bueno. Pero, non debemos nunca deixar que ninguén nos impoña as súas normas. Non debemos deixar nunca que pasen as cousas e nós estemos calados. Compromiso. E cando falo de compromiso, falo tamén de que todos aqueles intelectuais que desde plataformas nos dicen o que hai que facer, se impliquen. E se non se implican en política, que se impliquen en proxectos. Pero xa está ben simplemente de decir hai que cambiar as cousas e non dar un paso ao fronte. Todos, intelectuais, personas da rúa, cada un dos que estamos aquí podemos cambiar Ourense. Todos. E valernos as opinións de todos. Non hai nadie que este por enriba de nadie, porque nós creemos na igualdade. E da igualdade xurde a riqueza. O
vou dar a palabra ahora a Gonzalo Caballero. E de Gonzalo Caballero teño que dicir que non foi moi generoso con ele algunhas intervencións, porque teño que dicir moito máis do que debería. Bueno, perdón, teño que dicir moito máis do que dixen hasta agora sobre ele. É unha persona cunha forza tremenda. Os mítines de Gonzalo non teñen comparación. Hai que dicir. Un socialista que leva toda a vida loitando cando falaban con outros, non por negociar tantas personas por tantos costos ou que lugar me deixas como fan outros en outras forzas, sempre falou de ideas, de proxectos, de mudar esta terra. É unha persona comprometida, é un socialista de raza e é unha persoa que está apoiando esta terra como ninguén o fixo nunca. Bueno, é de Vigo, pero no fondo é de Ourense. Boas tardes, amigas e amigos